A Festa do Marisco do Grove é outra das grandes citas que sucumbe á pandemia. O goberno local ve o formato tradicional incompatible coa aplicación das medidas sanitarias para evitar os contaxios por coronavirus. Porque a Festa de Marisco, primeiro, é unha festa de xente. É unha festa no sentido amplo de festa. Que a xente veña a reunirse, que a xente veña a comer, a disfrutar do noso marisco e a disfrutar dos festivales de música e de toda a actividade cultural que lle ofrecemos. Ese tipo de festa, este modelo de festa do marisco necesita xente, que curiosamente o que o COVID non permite. Buscar un formato alternativo tampouco está entre os plans do goberno local. Segundo o alcalde, a festa perdería a súa esencia e o evento que xurdira neste escenario marcado pola COVID-19 non igualaría o poder de atracción nin de recadación da cita tradicional. Todos están falando de outro modelo de festa, pero no fondo o que queren é a mesma festa que celebramos todos os anos. Por qué? Porque é a festa que garantiza ocupación, que garantiza repercusión económica e promoción. Xa nos gustaría, pero iso non é viable. Calquera que se achega ao Grove, por sorte, que somos un referente gastronómico en toda Galicia, por sorte pode acudir a calquer restaurante do Grove e comerse unha mariscada hoxe, que é 26 de agosto, se non me equivoco. E xa o podía facer en abril, e o podía facer en setembro. É dicir, para iso non fai falta facer unha festa ao marisco. A festa do marisco é outra cousa. Por iso, dende o goberno local piden responsabilidade e altura de miras. Para eles, a mellor opción é cancelar este ano a cita e voltar na seguinte edición con máis forza. Facer unha cousa parecida ás xornadas da Centola, pois que queres que vos diga, tampouco lle vexo moito sentido, porque non vamos a recibir esa xente que moitos están esperando. E en ese sentido, eu quero claramente de paralizar, enfriar as expectativas que algúns parece que siguen tendo, que siguen querendo apostar ao mes de outubro á Festa do Marisco para recuperar parte do resultado económico empresarial, que non pode ser. Cacabelos si explicou que están a estudar a celebración de algún acto testemuñal da Festa do Marisco, como é a entrega das centolas de ouro, pero polo de momento non é algo que estea decidido.